que ven sendo habitual, que no último sábado no mes de xaneiro, pero introducindo así algunhas pequenas novidades ou milloras, nos entendemos que son milloras, pois para darlle esa volta de aniversario que ten. Casi que prefería que falara ti. Non hai moito máis que decir. Sí, vamos, hai moito que decir. Temos, como sabedes, as dúas persoas homenaxeadas, que son Antolín e Moncho Ragás, son dúas persoas que teñen representado moitísimo, e representarán sempre unha vida cultural e social do noso concello. Creo que era unha débeda que tiña o Concello da Rúa, homenaxear a estas dúas persoas que teñen sido fundamentais no último medio século, por non decir moito máis, que teñen feito parte da memoria viva do noso concello. Entón, a parte, digamos, dos homenaxeados, eu creo que se corresponde moi ben con esta data pechada do 15º aniversario. Como sabedes, vai haber unha suba de prezo, entre outras cousas pensando tamén en que